Benvidos ao resumo de novas sobre software libre e tecnoloxía. O 21, 22 e 23 de febreiro terá lugar a terceira edición do maior hackathon estudiantil de Galicia, HackUDC, na Facultade de Informática da UDC no campus del Viña. No último programa de Mancomún Podcast falamos coa xente de GEPUL, asociación universitaria vinculada á UDC, destinada a fomentar o software e a cultura libre e organizadora deste evento. As empresas galegas contan con novo material didáctico publicado no portal de Mancomún para comprender e impulsar o uso de sistemas de inteligencia artificial en aberto. Este material está orientado tanto para empresas usuarias de IA como para empresas que desenvolven código relacionado coa IA. O objetivo principal desta iniciativa é informar as empresas galegas sobre as vantaxes de optar por sistemas de IA abertos, promovendo a innovación e a colaboración no sector. Así mesmo, búscase aumentar o coñecemento sobre as normativas vixentes en materias de dereito de autor, licenzas libres e a nova legislación europea específica sobre IA. A Universidade de Santiago de Compostela recoñece a participación do estudantado no proxecto NOS, ofrecendo un crédito optativo por colaborar na recollida e verificación de datos de voz en galego na plataforma en Common Voice. Esta iniciativa busca mellorar os recursos tecnolóxicos para falar en galego, fundamentais na era da inteligencia artificial. O proxecto ten como objetivo alcanzar 1000 horas de grabacións, estando actualmente nas 300 horas. Orbit é unha ferramenta de mochila para resumir contidos longos, correos, artigos ou vídeos, e atopar rapidamente información relevante. Non almacena datos persoais nin require conta. Ofrece unha experiencia flexible e práctica para aforrar tempo e centrarse no esencial. Orbit é unha extensión para Firefox que emprega IA para resumir e responder preguntas sobre contido web, como artigos e vídeos. Continuamos coa publicación dunha serie de entrevistas e infografías que fixemos a varias persoas da comunidade de software libre para coñecer as ferramentas que empregan no seu día a día, nas súas tarefas habituais, o impacto que tivo o software libre na súa vida, consellos para empezar neste mundo e a súa relación con proxectos libres. Esta entrevista fixémola a Iraísi Figueroa. Iraísi traballa con recursos de tecnoloxía educativas, contribuindo á promoción de ferramentas de código aberto e colaborando coa comunidade.